David é o noso mestre de podas e pragas. Ola, que tal? Hoxe tuve que vir aquí casi ao medio do monte en busca dun sabugueiro. Non sei que pasa, que últimamente xa non hai tantos sabugueiros como había antes. Seguramente moitos de vós cultivades coles, pois para facer un caldiño, para darlle de comer aos animais. E moitos de vós, que sodes moi pizpiretos, tedes visto, no en vez das follas, uns puntiños oscuros que son producidos por unha pulguiña que se chama a pulguiña da col. Hoxe, coa axuda do sabugueiro, vou vos enseñar a facer un remedio natural para afastar as pulguiñas das nosas coles. Así que tomade boa nota dos materiais que nos van facer falta. Para facer este remedio contra a pulga da col, imos precisar 100 gramos de follas de sabugueiro, 1 litro de auga fresca, unha pota, unhas tesoiras, un coador e un funil e un pulverizador. Adiante con esa infusión de sabugueiro, David. Ben, o primeiro que temos que facer é recolectar as follas de sabugueiro. Ollo, solo follas, nada de flores, nin de froitos. Que clase de follas imos coller? Sempre as follas do ano, a parte nova. Como os distinguimos? Moi fácil. Vedes que nas follas novas, na parte nova da ramiña, a ramiña é de cor verde. Mentres que según vai embellecendo a planta, vai collendo unha tonalidade máis marrón. Esta parte de aquí non nos interesa. O que nos interesa son os brotes tenros, a parte verde, como esta. Esta nos vale ben. E así, sempre partes verdes hasta coller 100 gramos. Moi ben, pois xa teño todo disposto na miña mesiña. Xa vedes que estas son as follas de sabugueiro que recoletamos fai un momento, pero eu, é unha cousa que tedes que ter en conta, eu xa teño a remollo desde fai un día 100 gramos por cada litro de auga, vale? Tedes que ter en conta, antes de continuar, tedes que facer 100 gramos por un litro de auga e deixalo a remollo durante 24 horas. Unha vez transcurridas as 24 horas, poñemos a cocelas. E canto tempo vamos a deixar fervendo? Pois 30 minutiños, así que a esperar. Moi ben, xa leva 30 minutos fervendo. Neste tempo, o que fixo foi que o sabugueiro foi soltando os principios activos que leva dentro da planta hacia o líquido, que é o que vamos utilizar para pulverizar. Nada máis, volvo tapar, para que non se escape nada, apago e agora tóqueme outra vez esperar esta volta a que refríe. Isto xa enfriou e agora só nos queda botalo no pulverizador. E para axudarnos, imos utilizar un funil e un coador. Así que imos vertendo pouco a pouco. Non pasa nada se cae algunha folla dentro do coador. E así ata a última pinga. Moi ben, vou pousar isto aquí e xa temos o noso preparado listo. Vou pechar o pulverizador e agora só nos queda ir a por esa pulguiña da col. Así que a pulverizar. E aquí estou, ao lado das miñas coles. Seguramente que levades xa toda a lección preguntándovos, moi ben, moito sabugueiro, moita infusión, pero e a pulguilla da col, onde está? Que é? Pois a pulguilla da col é este bicho tan insignificante, de cor oscuro, negro, que o que fai é ir roendo nas follas, xa vedes aquí como están corcomidas, e succionando a savia de maneira que as van deixando pois chuchurrías, secas, e logo, claro, xa non son apetecibles nin po caldo, nin pos animais. Entón, bueno, para iso fixemos o remedio, así que a pulverizar.
Hai que mollar ben a planta, darlle ben o bichiño. Isto, cada 2 días ou así, hai que repetir a acción. E ata aquí a lección de hoxe. Espero que vos gustase, que vos fose de utilidade e non me vou despedir sen contarvos un chisteciño. Era un matrimonio que lle chegaba ás bodas de plata e lle pregunta ela a ela: María, que me vas regalar para as bodas de plata? E dille ela: vou te levar de viaxe a Cancún. Carai, menudo viaxe. Se vas facer eso polas bodas de plata, que me vas facer polas bodas de ouro? Irte buscar. Veña, chicos, vou seguir pulverizando. Sigue pulverizando, sigue. Repasemos como se fai a infusión de sabugueiro para a pulga da col. Primeiro apañamos 100 gramos de sabugueiro, un puñado aproximadamente. Se é un puño de David, igual pasa dos 100 gramos. Hai que deixar macerar o sabugueiro no litro de auga durante 24 horas. Poñemos a pota a ferver e, cando o faga, botamos as follas e deixamos que cozan durante 30 minutos. Apagamos e deixamos a refriar. Coámolo preparado e enchémolo pulverizador. E, finalmente, imos para a horta a aplicarlle o remedio á pulga da col. Xa vedes que é moi sinxelo, e sempre algún sabugueiro hai pola contorna.